Sejam benvindos a o noso canal. Hoxe vamos falar sobre o capítulo 269 de Jujutsu Kaisen más. Antes, lémbrese de martelar o dedo no botao do like e facer pacto vinculativo comigo, confira a súa inscricao no canal e ative o sinino para non perder os dois últimos capítulos. Agora, vamos lá. O capítulo anterior terminou como os feiticheiros indo até o local onde o corpo de Uta estaba, aparentemente como a cirurgia sendo revertida para que seu cerebro voltase ao corpo original. Houve toda unha tensa no capítulo pasado, como a galera caminando por corredor escuro e tenebroso. Naturalmente, esperábamos que este capítulo troxese algunha tensa sobre a posibilidade de Uta sobreviver ou non. Tal vez Choco precisase usar energía reversa ou facer algún pacto vinculativo para trácelo de volta. Mas non. O capítulo comeca como Uta simplesmente vivo, e má brigando con ele. Tudo ben que o final do capítulo anterior sugeriu tom cómico, mas aínda así, acho que poderían ter dramatizado melor ese momento, mostrando a cirurgia sendo feita. Depois, Uta explica que sobreviveu porque Rika continuou curando o seu corpo original como energía reversa, o que impediu a morte completa do corpo. Iso até justifica porque Rika non enfrentou Sukuna de novo. Enseguida, vemos Megumi comentando que aínda sente dor de cabeza, probablemente como efeito do vicio ilimitado. Iso remete a luta contra Gojo, onde Sukuna redireccionou unha serie de ataques para a alma de Megumi. Muitos achaban que o cerebro dele xa estaba danificado, mas parece que ele non sofreu dano cerebral irreversible porque, na época, non tiña corpo físico. Depois diso, o capítulo se concentra en discusiones entre os feiticheiros sobre o que podería ter sido feito diferente para vencer a batala. Kusakabe até sugere que o problema comecou cando Gojo non matou Itadori. Ma dialoga con todo sobre a estrategia de usar a voz amaldicoada de Inumaki para impedir Sukuna de se mover, mas todo discorda, argumentando que sem energía amaldicoada, foi quen conseguiu atacar de sorpresa. Entao, Riguruma aparece vivo, o que foi unha grande sorpresa. Durante a luta, parecía que ele realmente había morrido. Esa reviravolta foi vano de agua fría, considerando que súa despedida parecía final. No geral, o capítulo é preenchido por diálogos sobre estrategias e o que podería ter sido diferente na batala. Mas, honestamente, ha reintroducado de personajes que deberían estar mortos e ha inclusado de tramas irrelevantes tiran o impacto dramático da reta final da historia. Alén das discusiones sobre estrategias, vemos tamén o Itadori defendendo Yuta. Todos estaban criticando o coitado, mas Itadori explica que ele conseguiu esconder a falta dos dois dedos por causa da ferramenta amaldicoada emprestada por Yuta. Aquelas manoplas nos bracos de Itadori, que geraran tanta polémica e hype, non eran resultado de manipulacao de sangue ou alma amaldicoada, mas apenas unha ferramenta amaldicoada. Itadori ainda reforca que Yuta foi esencial ao salvar todos da segunda expansao de dominio de Sukuna, aparecendo no exacto momento en que Sukuna estaba prestes a activar súa técnica. Depois, chega Ui, se autodeclarando o MVP da batala por ter salvado todos os derrotados con súa técnica de teletransporte e ajudado a amplificar o poder dos feiticheiros con súa habilidade de troca de almas. Mei tamén aparece, se justificando por non terse envolvido directamente na batala final contra Sukuna, dicendo que, para ela, non facía sentido arriscar súa vida sen gano financeiro. É aí que entramos na segunda metade do capítulo, que introduce novo plat totalmente aleatorio, a escola do novo estilo das sombras. Esa escola, que non ten nada a ver coma técnica das 10 sombras, é mencionada pela primeira vez lá no capítulo 82. Ela é relacionada á técnica de barreira do dominio simples. A escola monopolizaba esa técnica ao prohibir o ensino para estranxeiros, mas feiticheiros conseguirán copiala ao observar en combate. Nese capítulo, Mei encontra a actual líder da escola e a mata, quebrando ese monopolio. A idea é que, como dominio simple sendo difundido pelo mundo, feiticheiros como expansoes de dominio percan relevancia, ja que máis persoas poderíanse defender. Iso até traz unha consecuencia interesante para o mundo de Jujutsu, mas, honestamente, ninguén se importa con ese plat. A única mencao a escola foi feita no capítulo 82, sem nunca ter tido importancia para a historia. E, do nada, o autor decide focar niso agora, ao invés de encerrar os arcos principais da trama. Se era para dar relevancia a ese plat, ele debería ter sido melor trabalado ao longo da historia. Mas non. En vez de resolver os pontos máis importantes, como o destino de Tengen, o jogo de fusao da humanidade, ou o funeral de Gojo, o autor introduce tema aleatorio, que parece irrelevante para o momento.
No film, a pesar de algúns diálogos orgánicos entre os feiticheiros discutindo súas estrategias, o capítulo podería ter sido moito máis curto e focado no que realmente importa. Por exemplo, poderían ter mostrado a cirurgia de Uta en cuanto os feiticheiros conversaban sobre o que debería ter sido feito de forma diferente. Iso tería dado máis dinamismo e emocao a cena, en vez de simplesmente deixalos parados discutindo, alén de evitar o desvío para tramas desnecesarias. Así, cuando analizamos fríamente, o capítulo foi quase todo descartável, o que é unha pena, considerando que este é o terceiro e último capítulo do manga. Agora, quero saber a opinión de voces nos comentarios. Lembrando que, toda semana ten vídeo novo no canal, entao confira a inscricao e ative o sinino para saber cando o vídeo sair. Até a próxima.